10 días de cine con mayúsculas que tiveron o mellor peche na gala de clausura da mostra de curtas Vila de Noia. Ao longo da noite desfilaron polo Coliseo Noela destacados nomes da gran pantalla, entre eles os actores Jon González, Ana Moliner ou María Bouzas. Esta última protagonizou un dos momentos máis reivindicativos da gala co seu discurso tras recoller o premio honorífico desta edición. Que denuncian o acoso contra a muller, que denuncian a violencia de xénero, tanto física como psicolóxica, diredes, que está falando desto nun premio? Pois falo desto porque agora falese moito, porque somos un colectivo moi apetecible para o cotilleo, do acoso no medio audiovisual. Non nos engañemos. O acoso existe en todos os ámbitos, non só no audiovisual. Existe na empresa privada e na pública, existe na administración, existe en todas partes, onde alguén, non todos os homes son así, pero onde algún home queira exercer poder desa maneira sobre unha muller. En todas partes, non só no audiovisual. As cintas Capitalistis de Pablo Muñoz e Madre de Rodrigo Sorogoyen compartiron o premio ao mellor corto. O último repetiu galardón na categoría de mellor director. O público otorgou o seu premio especial para Ni unha sola línea de Víctor Díaz Somoza, mentres que a mellor curta de animación foi Un día en el parque de Diego Porral. Alfonso Lara fixose co premio ao mellor actor Xosé Olveira Pico polo seu papel en Los hombres de verdad no lloran. Natalie Poza foi distinguida como mellor actriz. O galardón á mellor banda sonora foi para Héctor Pérez por La dama de Sal, mentres que o mellor guión recaeu en Julián Merino por DAPP. Na categoría amateur destacou o traballo de Javier Rodríguez e Luis Martínez por 3.